sombra de Prometeo encadeado. Aquel mozo que fun está xa morto. Busco unha terra limpa. Agora busco unha terra sen sangue e non a topo. Lonxa na primavera, escoito voces na noite estrelecida. Ríos longos. Onde estás, meu corazón de entonces, meu doce corazón que non te encontro? Pregunto e non contestas, morte negra. Onde se foi aquel vivir gozoso? Somente quedas ti, miña memoria, envolta en señaldades e recordos. Unhas pingas de chuvias vagoando sobre un cristal de sonos. Sobre a lama do mundo vou andando. Gardo loito sin fin por aquel mozo.